O Camiño da Ría Muros en Noia ten o seu primeiro albergue coa inauguración da posada da Chaínza, coñecida como Portus Apostoli, atópase en Noia e permite dormir 2 noites seguidas. Xa é oficial, o albergue Portus Apostoli de Noia está en funcionamento. O pasado venres inaugurouse esta edificación que se converte na primeira que ten o Camiño da Ría de Muros en Noia. Así o afirmou o presidente da Asociación de Municipios desta ría, Luís Oujo. Moitos parabéns a toda a xente que participou en ter esta inauguración hoxe, non? De todo o traballo, que seguramente que ten moitísimo traballo detrás. E eu pedía que todos os concellos nos involucremos no Camiño de Santiago, que todos creamos no Camiño de Santiago. O falábamos agora na reunión e o dicíamos que ten que participar a administración, que é moi importante. Pero se non hai a participación do sector privado, a poucos sitios vamos a chegar. Outro día había uns peregrinos en Porto do Son e os vía deambulando polo Concello de Porto do Son porque non podían tomar un café. E o comentábamos hoxe na reunión. Pois iso é normal, non é normal que un bar non abra ás 7:30, 8 da mañán para poder tomar un café, que normalmente é cando sale o peregrino a camiñar, non? Son detalles pequenos, pero son detalles moi importantes. E reafirmou a aposta polo Camiño da Ría de Muros en Noia, ademais de salientar a implicación dos concellos que forman parte da asociación. Estou seguro de que os 5 concellos, as 5 puntas desa estrela, que vamos a traballar duro para que este sea un referente, e noraboa, pois ao albergue Portus Apostoli e tamén noraboa a Fitch por todo o traballo que está facendo, e dicirvos que o Concello de Porto do Son e en nombre como presidente da asociación, os alcaldes de todos os concellos que pisa o camiño están pola labor de traballar por este camiño. En limpieza, en conservación, en promocionar, en poñer inversión, que iso é importante tamén, vale? Nós a través tamén da RD vamos a poñer inversión para ter ese camiño limpio, coidado e que a xente que chega a Santiago que sea un impacto, que chegas a Santiago é un impacto, pero así cada kilómetro que faz que tamén sea bonito. O albergue, localizado na recuperada fábrica de curtidos da Chaínza, é un proxecto impulsado por Deloa e é o único no que se permite dormir 2 noites seguidas, pero non será só o único proxecto que se desenvolva nesta zona. Nós agora vamos a adquirir tamén unha vivienda, era unha antigua fábrica de salazón que estaba en Porto do Son, arruinada. Pedimos un préstamo, lo concederon, vamos a firmar ese préstamo para a semana, adquirimos esa vivenda e espero que non moito tempo máis adiante podamos estar facendo o mismo en Porto do Son. Os integrantes da Fraternidade Internacional do Camiño de Santiago, José Antonio de la Riera e Antón Pombo, destacaron os comentarios dos primeiros peregrinos que usaron o albergue. Nosotros tenemos albergues en toda España, en diversos caminos, Canfrán, Nájera, Grado, y nos faltaba la apuesta por algo como Noia, ¿no? Y ha sido una apuesta decidida, con todo, porque creemos firmemente en este camino, en sus raíces históricas y sobre todo en la gente que hemos visto aquí. Lo más importante de todo siempre es la gente, ¿no? Entonces, simplemente daros las gracias por estar aquí con nosotros y reiterar nuestro compromiso de lucha por este camino, de presencia y de lanzamiento cara al futuro, ¿no? Hoy tenemos aquí un peregrino italiano, Luca. Luca llega del Camino Norte, ¿no? No esperábamos eso. El otro día llegó aquí haciendo Volta de Gloria un peregrino húngaro, József Szlaci, con 76 años, salió de San Jean de Port, llegó a Fisterra y de Fisterra llegó aquí e hizo entero o Camino Muros-Noia. Pombo recordou a función da fraternidade e a importancia de contar con albergues como Portus Apostoli de Noia nos camiños. E nós sempre dicimos na asociación, os albergues, sobre todo cando están traballados por voluntarios e se practica a acollida tradicional como se fai aquí en Noia, ofertan un tipo de hospitalidade que entronca coa tradición dos camiños xacobeos que venden de a Idade Media, non? Quere dicir que hoxe en día a xente non se pode pagar un aloxamento? Bueno, haberá quen non pode, evidentemente. Pero estamos falando sobre todo dun estilo de acollida. Dun estilo de acollida que pode convivir con outros estilos, evidentemente, o que queira ir a un hotel pode ir, pero nos albergues vívese a experiencia de peregrinar, a experiencia do camiño dunha maneira distinta. O alcalde de Noia, Francisco Pérez, amosou a súa satisfacción pola posta en marcha deste albergue na Chaínza. O Camiño da Ría de Muros Noia
unha loita de xa moitos anos que comenzou fai moitísimo tempo. Aquí hai moita xente involucrada, gracias ao traballo de todos eles e do traballo de todos estes anos que foron pasando se foi evolucionando e hoxe é un punto máis. Certo é que cada vez estamos máis cerca de conseguir ese obxectivo, de, digamos, ese recoñecemento máis oficial ou oficioso do que é realmente o Camiño de Santiago, polo menos que nos incorporen todas as administracións no que é o seu itinerario de camiños tal cual están os demais camiños que coñecemos, e é algo que, dende o meu punto de vista, non debemos renunciar. Este albergue é exclusivo para peregrinos, ten reserva previa e está xestionado por voluntarios da Fraternidade Internacional do Camiño de Santiago. Consta de 25 prazas distribuídas en 6 dormitorios de 4 prazas e unha habitación adaptada. Non ten tarifas fixas, xa que funciona con donativos que dependerá da vontade das persoas que se aloxen.